Boas de novo dende a Academia de Danzas. Imos continuar coas nocións de achegamento ao baile tradicional galego. Se no vídeo anterior víamos que o baile tradicional constaba de 3 partes: paseo, punto e volta, e vimos a estrutura de picado que aproveitaríamos en todas elas, pero por si soa nos quedábamos con ela para as voltas. Hoxe imos a ver o que serían os paseos. ¿Sí? Imos a comezar cunha estrutura moi sinxeliña. Continuamos ubicadas no ritmo de muiñeira. Ben, partimos de que no baile tradicional bailamos en fronte a nosa parella, de xeito que vos mesmos e vos mesmas dende as vosas casas seríades a miña parella. Ao noso lado teríamos a fila de compañeros e compañeiras, e vos máis do mesmo. Entón, temos que partir de que se baila en espello, de xeito que se eu levanto a man esquerda, vos levantades a vosa dereita, se eu comezo a andar cara a dereita, vos cara a vosa esquerda. Vale? Entón, o movimento de paseo que vamos aprender hoxe, moi sinxelo, vai consistir en desplazarnos na liña da fila dun lado ao outro e imos utilizar 4 pasos. Lógica do corpo: se eu vou cara a miña dereita, comezo a andar ca perna dereita, non me complico. Vale? Entón, o momento quedaría así: 1, 2, 3 e o 4 é un toque no sitio. E agora comezo cara ao outro lado: 1, 2, 3, 4. ¿Sí? Daremos o donaire deixando fluir o corpo. ¿Sí? Entón, que fago cos brazos? Se cos picados víamos que subíamos arriba nunha posición cómoda, abertos, a altura dos ollos máis ou menos, aquí podemos elixir ou leválos baixos ou na mesma posición, leválos arriba, ¿sí? Entón, o momento quedaría 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, con brazos, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ¿sí? Ben, podemos complicalo, adornalo un pouquiño máis, e vamos a tirar de recursos xa aprendidos. Tiñamos os picados. Entón, vamos a engadir un picado por diante, de xeito que conservaríamos solo os 2 primeiros pasos e despois incluiríamos xa o picado. Vale? Quedaría 1, 2, e a partir de aquí tócalle, no meu caso, ao dereito, abrir para picar. 1, 2, 3. E agora para o outro lado. 1, 2, e abro para picar. 1, 2, 3. O mesmo podo subir os brazos ou deixalos abaixo. Vale? Entón, con brazos arriba sería paso, paso, 1, 2, 3. Paso, paso, 1, 2, 3. ¿Sí? Vamos a ver agora como quedaría con música. Ben, imos ir alternando paseo con picado e sin picado. Comezamos por os 5, os 4 pasos. Imos alá. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E a picada vamos arriba. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3.